Na Cidade da Cultura temos o compromiso co traballo por unha cultura accesible e inclusiva, situándoa no centro como unha das nosas prioridades a curto, medio e longo prazo. Neste camiño creemos que é moi importante tecer redes e establecer alianzas coas entidades, asociacións e colectivos que traballan día a día coas persoas con discapacidade en risco de exclusión social e con maior dificultade de acceso á cultura. Queremos que a Cidade da Cultura sexa accesible para toda a cidadanía, avanzando na eliminación das barreiras de acceso e abrindo as portas do museo a colectivos que loitan pola inclusión. Anunciamos e comprometémonos que esta liña de traballo coa inclusividade e accesibilidade vai medrando ano a ano e se convirta nun dos eixes estratégicos e liñas prioritarias da Cidade da Cultura de Galicia e a súa programación cultural.